Ben, moi bo día, moito obrigado por participar desta comparecencia pública que realizamos despois de que o Bloque Nacionalista Galego veñamos de manter unha xuntanza, un encontro coa Xunta de Persoal da Área Sanitaria de Vigo, no que participaron, alén de min, as deputadas Carmela González e Alexandra Fernández e a deputada e portavoz de Sanidade no Parlamento Galego do BNG, Monse Prado, un encontro que tiña por obxecto poñermos en común a situación absolutamente límite que se está a vivir no conxunto da rede asistencial, no conxunto da sanidade pública na área sanitaria de Vigo, máis poñendo o foco singularmente na situación da atención primaria. Estamos diante, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, dun desastre inducido na atención primaria e que ten como único responsável as políticas, as nefastas políticas de recorte e de privatización aplicadas durante moitos anos polo Partido Popular e que agora as que se engade a nula resposta ás necesidades derivadas do actual contexto de pandemia. Despois de moitos meses do inicio da pandemia, estamos nunha situación novamente límite, coa maioría dos centros de saúde da nosa cidade e do conxunto da área de Vigo co 50% do persoal que teñen que ter, o 50% do persoal facultativo, unha situación tamén límite no único punto de atención continuada no PAC da nosa cidade e o que produce unha evidente desatención das necesidades da poboación, unha limitación clara da capacidade asistencial e da calidade asistencial e que se manifesta en feitos inadmisíveis, intoleráveis como o feito de termos listas de agarda para obter cita en atención primaria de máis de 15 días. Esta situación ten como principal causa a falla de persoal, a falla de medios necesarios para reforzar, como se debera, a atención sanitaria nun contexto de pandemia, o que produce que o persoal sanitario, ao que o BNG queremos seguir insistindo en recoñecer públicamente o enorme traballo, o seu compromiso, a súa dedicación, pero que é recompensada polo Partido Popular unha evidente sobrecarga o constante maltrato, unhas condicións laborais absolutamente inaceptables e precarias, colocando o persoal sanitario contra a parede e forzando mesmo a súa capacidade material de traballo. Nese sentido, o BNG se transmitimos a Xunta de Persoal da Área Sanitaria de Vigo o noso total apoio á manifestación que veñen de convocar para o vindeiro 30 de setembro, que sairá ás 8 da tarde dende o PAC da Rúa Pizarro, unha movilización que para o BNG é esencial, é fundamental e a que queremos facer un chamamento claro ao conxunto da ciudadanía. Non abonda con queixarse, non abonda con denunciar os problemas, non abonda con trasladar o malestar que producen as políticas do Partido Popular na súa política sanitaria. É momento de nos revelar, é momento de sairmos á rúa con absoluta determinación para exigir un cambio de rumbo, dende a certeza de que hai alternativas, dende o convencemento de que existen medidas concretas como as que leva trasladado de maneira reiterada o propio BNG no Parlamento Galego para que esta situación comece a resolverse. Esas alternativas, esas posicións, esas propostas tamén en clave de presente e de futuro vai dar conta en maior detalle a nosa deputada e portavoz de Sanidade no Parlamento Galego, Monse Prado, que eu xa lle cedo a palabra. Moitas grazas, moi bo día. En primeiro lugar, tamén agradecer a Xunta de Persoal da Sanitaria de Vigo ter mantido este encontro co BNG. Coincidimos nunha parte importantísima en analizar a gravedade da situación primaria e tamén nas alternativas que hai que implementar para solucionar esa situación. Unha situación de atención primaria que ven de lonxe, de hai moitos anos, máis que a COVID non fixo máis que verificarse con toda a realidade e tamén deixou moi claro esta pandemia a importancia de ter unha atención primaria forte, resultiva, con persoal para atender as necesidades da poboación. Esta constatación fíxonos pensar no BNG que por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza se iba a tomar nota destas necesidades de atención primaria e se iba a poñer en marcha os mecanismos para reforzala e para implementar un modelo que respondera ás necesidades da poboación.
e que despois do enorme esforzo realizado polos profesionais se lleguen a poñer en marcha medidas para rematar con esa sobrecarga asistencial crónica, por precariedade, con esta situación de traballo na que se teñe que desenvolver a súa actividade todos os días, de logo, de moita dificultade. Mais a realidade é que o Partido Popular, lonxe de tomar nota, lonxe de verificar esta importancia da atención primaria, pois non está poñendo en marcha esas medidas, sino que, polo contrario, insiste nas políticas de acoso e derribo da atención primaria. A atención primaria susténtase en tres pilares fundamentais, non? O primeiro é o contacto e a relación profesionais e doentes, o segundo é a accesibilidade e o terceiro é a inmediatez. E o Partido Popular, a Xunta de Galiza, ten dinamitado absolutamente estes tres pilares. Non hai inmediatez, porque na medida en que hai listas de espera de días, de semanas, en algúns sitios por demais de 20 días, esa inmediatez, de logo, que xa non existe. Xa non é que haxa listas de espera para unha receita, para un parte, para un resultado, para un seguimento de un problema crónico, sino lista de espera para atender a demanda dunha persoa que se encontra mal. E iso, desde logo, é inaceptable, non? Non hai ningún centro de saúde que teña normalizada a súa situación onde as persoas poden pedir atención e que esta lle sexa dada en tempo e forma. E aquí, na área de Vigo, volve a ser un banco de probas onde esa situación está moi deteriorada, non? Non hai accesibilidade, as dificultades para conseguir esa cita, non presencial, sino telefónica, son máis que evidentes, e esa relación profesional-doente está baixo mínimos. E a atención sanitaria non se pode exercer a distancia, é fundamental ese contacto directo, ese mirarse aos ollos, ese poder valorar presencialmente o estado físico, emocional e social, e para eso son precisos profesionais en número suficiente para poder atenderlos. A Xunta ten a obriga e a responsabilidade de atender tanto as necesidades sanitarias dos galegos e das galegas como atender que os seus profesionais poden desenvolver a actividade profesional en condicións de dignidade, e non está atendendo ni unha cousa nin a outra. E con iso que está facendo é que este desatendida a poboación, non hai continuidade nesa atención, cada día pode ver un profesional distinto, hai persoas que levan máis de un ano sin ver ao seu médico de cabeceira, e, de logo, iso ten repercusión, porque o que se está deixando atrás, por un lado, as persoas máis vulnerables, as que teñen menos recursos, menos competencias tecnolóxicas, as que precisan máis seguimento, está imposibilitando detectar problemas de saúde a tempo, co cal estamos vendo que hai patologías que se están agravando por esa dificultade de chegar a tempo, e, desde logo, a pregunta que nos facemos é cantas patologías se podían ter evitado que evolucionaran a diagnósticos fatais, canta patología se podía ter evitado que evolucionaran a cronificación por non telas atendido en tempo, ou cantos dos 307 persoas que se suicidaron en Galiza no ano 2020 se podía ter evitado de ter profesionais suficientes para poder atendelos en tempo e forma. E con isto, o que está facendo o Partido Popular é poñer ao límite os profesionais que están rachando de estrés, de ansiedade, de angustia, pola presión permanente, por non ter tempo para dedicarle aos doentes, polo medo a cometer erros, polo sobreesforzo, por prolongar súa jornada un día sí e outro tamén para revisar os diagnósticos, por ese medo a equivocarse por a falta de tempo. De logo, en esta serie de cuestións o que perdemos é o conxunto da cidadanía, que vemos como a atención sanitaria en xeral e a atención primaria en particular está deteriorándose aínda máis do que estaba. Por lo tanto, desde logo, de maneira, consideramos que é urgente unha estrategia que permita normalizar a atención primaria, que non significa volver á situación previa anterior á pandemia, de masificación e de falta de recursos, sino medidas que permitan que a atención primaria sexa ese auténtico eixo vertebrador do sistema sanitario. É preciso medidas para normalizar a atención primaria, para eliminar listas de espera e para deixar de maltratar os profesionais. E hai cuestións que se poden poñer en marcha. Desde logo, o que ten que deixar o Partido Popular, o conselleiro Núñez Feixóo, de intentar convencernos do que o están facendo é o único que se pode facer cando sí hai medidas que se poden poñer en marcha e que solucionarían dun xeito inmediato unha parte moi importante do problema. O primeiro é
rematar con esa política de contratación e de explotación do persoal para evitar que sigan marchando fora de Galiza ou para a sanidade privada moitísimos profesionais. Medidas para que, se neste ano 2021 remataron a formación MIR de familia 70 profesionais, solo 30 se quedaron en atención primaria, e iso é porque non queren traballar nas condicións que está ofertando o Partido Popular local. Medidas que poden poñerse en marcha de inmediato, que unha contratación digna que faga que os profesionais queiran traballar en atención primaria. Logo, posta en marcha un plan de retorno para que esos profesionais que marcharon volvan a traballar nos sergas, e para iso hai que ofertarlle unhas medidas de contratación tamén dignas, e incorporar a atención primaria categorías profesionais que no inmediato poden mellorar en moito o que é a calidade asistencial e a situación dos outros profesionais, e é introducir profesionais como psicólogos clínicos. O 30% das consultas en atención primaria teñen que ver con problemas de saúde mental, por cal con estes profesionais se solucionaría unha parte importante. Podemos falar de logopedas, de terapeutas ocupacionais, de traballadores sociais, para atender cuestións que en moitos casos non son exclusivamente problemas de medicina de familia. Por en marcha a carteira de servizos, de xeito que o mapa competencial das categorías profesionais como son enfermería, fisioterapia, matronas, becais, PSS, celadores, poidan desenvolver a súa actividade como persoal cualificado que son preparados para exercer esa carteira de servizo dun xeito autónomo, sin que as persoas teñen que pasar por o médico de familia cando son patologías asociadas con estas diferentes especialidades, e con isto, polo menos no inmediato, conseguiríamos unha mellor calidade asistencial e quitar moito da presión e da saturación da senda dos médicos de familia. Hai alternativas para poñer en marcha, o que falta é vontade política por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza para poder facelo. O que hoxe acordamos coa Xunta de Persoal da Secretaría de Vigo é que temos que facer un fronte común para defender a sanidade pública do noso país, na área sanitaria de Vigo, e, por lo tanto, como dixo o portavoz do BNG aquí no Concello de Vigo, imos apoiar esa movilización que teñen convocada para o vindeiro día 30.